A titular de Política Social e Igualdade, Fabiola García, visitou esta mañá as instalacións do Instituto Campo de San Alberto de Noia, a un dos grupos de nenos que participan no campamento de verán, financiado polo Goberno galego a través do Plan Corresponsables. Ali destacou a aposta que fai a Xunta por este tipo de iniciativas, que benefician a unhas 600 familias da localidade e a que se destinan uns 80.000 euros. Poder comprobar de primeira man o ben coidados, atendidos e mimados que están estos máis de 700 nenos que están participando nestes campamentos que organiza o Concello de Noia financiados pola Xunta de Galicia. Foron máis de 80.000 euros os que vimos de financiar co obxectivo de que os pais poidan compatibilizar a súa vida personal e a súa vida laboral. Os nenos están hoxe aquí xogando, están entretidos, pero os pais ao mesmo tempo poden estar traballando coa tranquilidade de que os seus fillos están coidados e nas mellores mans. Dende o Concello agradeceron a axuda prestada pola Xunta para poder desenvolver este campamento, contribuindo así á conciliación da vida laboral e familiar de moitas familias do municipio. Por primeira vez en Noia este ano pedimos esta subvención, foron nos concedidos 82.000 euros e gracias a esa subvención temos aos nenos todo verán desde que termina o cole hasta que volva a empezar gratuitamente para que os pais poidan traballar tranquilamente, podan conciliar. De verdad, Fabiola, moitísimas gracias e esperamos contar para o próximo ano outra vez con esta axuda. Na visita a conselleira fixo referencia tamén a que no conxunto de Galicia o Plan Corresponsables permite ofrecer axudas a máis de 170 concellos e chegar así a máis de 12.000 fogares. Segundo ela, neste ano 2024 o Goberno galego destina 7 millóns de euros a este programa, que aínda se completa tamén coas axudas destinadas a financiar os programas impulsados por entidades sociais. A Xunta de Galicia ven de poñer en marcha a maiores de todos estes campamentos dos concellos máis de 11.500 plazas distribuídas por toda Galicia co obxectivo de que os nenos disfruten, que pasen un verán inolvidable, pero ao mesmo tempo que os pais poidan ter esa tranquilidade de que están coidados, atendidos, pero tamén, como non, aprendendo e coñecendo outros lugares de Galicia. Polo tanto, en a Xunta de Galicia vamos estar ao carón das familias, ao carón dos concellos e, como decía, non solamente durante os meses da etapa escolar, sino tamén nas vacacións de verán.